Estou moi contenta de ver o entusiasmo lector que mostrades este novo curso. Xa vexo con cantas ganas ires á biblioteca a coller cada día novos libros para ler e cantidade deles que levades para aula na hora de ler. Como agradecemento a este interese, enviei o libro O País dos Matóns aos rapaces e rapazas do terceiro ciclo para que o coñecedes todos. Espero que os gustase moito. Teño que dicirvos que a súa autora chamase Paloma Rodríguez. É profesora no Colexio Centieiras, en Fene. Xa vedes que cerca a temos. Espero presentármola a todos dentro de pouco tempo. Pero teño que pedirvos algo a cambio. Gostaríame que reflexionedes sobre a violencia e a igualdade ao respecto aos demais. Por iso, espero os vosos debuxos, redaccións, poemas, ben, o que se vos ocurra, porque sodes uns grandes artistas. Boas lecturas e ata outro conto. Quedou claro que non quiero E como remate final deste acto, todos xuntos cantaremos Salir corriendo, do grupo Amaral.